A creación dunha residencia pública para a terceira idade de carácter comarcal é unha das prioridades do Goberno de Boiro. O Concello plantexará o proxecto á Consellería de Política Social, pero que xa conta con 2 posibles emprazamentos. Temos dúas opcións, unha opción urbana que nos parece moi interesante, que sería aí no plan parcial de Barraña 2, xusto un terreo detrás do Parque da Cachada, que contaríamos con 5.600 metros cuadrados, e se non, pois tamén temos outra opción periurbana, que sería na finca do Pazo de Goiáns, que se contan un total de 100.000 metros cuadrados. Entonces, esas son as dúas opcións que se poden plantexar a Xunta de Galicia e o que queremos é que se impliquen e que dunha vez empecemos a traballar xa de cara a unha residencia de terceira idade de carácter público. Non é este o único proxecto do Executivo en materia social. O alcalde trasladará tamén á conselleira a necesidade de contar cunha terceira escola infantil ante o incremento das familias e listada garda tanto na Galiña Azul de Boiro como na do Saltiño. Propoñen a compra ou alugueiro da antiga gardería do Sagrado Corazón na Madalena, que apenas precisaría dun pequeno investimento para a súa posta en marcha. A gardería da Madalena, que era unha gardería de monxas de toda a vida, fai 2 anos que deixou de prestar ese servicio e bueno, creo que a infraestructura está en moi bo estado, é o momento de botar man dela, pois negociar cos propietarios ou ben unha compra desde a Consellería ou ben un alquiler, porque a inversión sería moi baixa. Estamos falando de 1.000 e pico metros cuadrados de superficie e de construídos sobre 800 e pico metros cuadrados, e Boiro necesita unha terceira galiña azul. Xa cando se construe a segunda galiña azul xa quedaba moi pequena e bueno, isto vendría a subsanar as plazas que quedan. Dende o Concello están á espera de manter unha xuntanza coa Conselleira de Política Social para plantexar estes 2 proxectos e solicitar a implicación da Xunta no seu desenvolvemento.